Hoxe, mércores 17 de xuño, temos mobilizacións do sector leiteiro en 7 comarcas da Galiza. Son tractoradas cara a Santiago, A Coruña, Lugo, Chantada, Ribadeo, Ferrol e Vimianzo. Hoxe estamos nesta tractorada saindo ás rúas de todo Galiza, os camiños e as carreteras de todo Galiza, ni máis ni menos que para demandar o que viñemos demandando todos estes tempos, que teñamos un prezo mínimo para o noso leite que cubra os costes de produción e o traballo. E por ese motivo é polo que hoxe estamos nas rúas, aparte de que haxa unha modificación da política agraria, evidentemente para que isto un precio mínimo seña estable. É un día importante hoxe para o sector, para salir á rúa. Entendemos que é unha situación moi difícil que temos e a resposta da xente está bastante ben, é dicir, contamos sobre uns 150 tractores da comarca, non só na caravana que vai ir hacia Santiago, senón polos arredores, polos desvíos que hai. Eu creo que é importante a mobilización que se está conseguindo, porque a pesar de que non temos a favor todas as vías que quixéramos, non? Porque hai incluso xente que nos está desconvocando, non? Centrar todo. Desde o Sindicato Labrego Galego facemos unha valoración moi positiva do número de tractores que se mobilizaron hoxe nos distintos puntos do país en defensa dun precio que cubra os costes do traballo de produción e en defensa da reducción da cuota global europea e da redistribución do dereito a produción. Non se sale así desto, fácilmente. Como non miren por nós algo, estamos perdidos. No resto de Europa estánse movendo labregos e labregas tamén con tractores de cara a confluir mañá en Bruselas diante do cumio europeo, diante da reunión de xefes de Estado e de Goberno. Antonte pola noite saliron tractores da Alemania, mañá vanse mobilizar tractores belgas e eu mesma vou representar a coordenadora labrega europea Vía Campesina, da que o Sindicato Labrego Galego forma parte nesa mobilización de mañá. Unha asociación de gandeiros, todos os produtores de leite que estaban desencantados co traballo dos sindicatos. Entonces surgiu esta asociación que defende os intereses dos produtores de leite. A unidade hai, o que pasa que hai xente que se está encargando por aí de divulgar que non hai unidade. Os produtores xa se ve que hai unidade e, de feito, mira a cantidad de xente que hai aquí. O Sindicato Labrego Galego non rompeu a unidade en ningún momento. O Sindicato Labrego Galego e os outros dous sindicatos tiñan mobilizacións conxuntas aplazadas. Os demais valorarían que non era o momento, eles terán que decir por que nós pensamos que cada vez hai máis motivos e que non se podía agardar máis. En todo caso, hai dúas organizacións que non quixeron seguir adiante con unha programación que estaba feita e que eles saberán por qué. Por outra parte, o Sindicato Labrego Galego, por suposto, tamén vai estar na convocatoria que se lanzou unánimemente tamén desde as tres organizacións agrarias e desde a Asociación Galega de Cooperativas para estaremos este venres tamén denunciando diante da cidadanía nas áreas comerciais, nas superficies comerciais de diferentes puntos de Galiza o papel que están tendo as multinacionais da distribución.